Cambados prepárase para unha nova edición do Simposio Internacional LGTBI Galicia. O evento recupera o seu formato presencial centrado este ano nas artes. Estuvemos a pensar como podíamos visibilizar todavía mellor o colectivo con casos de éxito, como sempre. Pensamos que as artes plásticas podría ser unha opción que se está a traballar moito e que creemos que tamén pode visibilizar moito e naturalizar o colectivo. A xornada prevista para o vindeiro 6 de novembro incluirá diferentes intervencións sobre distintos campos. Na parte internacional, a Argentina este ano a protagonista coa visita de Natalia Pisuto para falar de música e de Tomás Lita para falar de literatura. Na parte galega, salienta, por exemplo, Carolina Smith. Que é a muller máis xoven de Galicia que se decidiu facer o tránsito, é unha muller trans, pero que traballa moito en teatro e performance, e pensamos que nos podría explicar un pouco como o teatro e performance tamén pode axudar a visibilizar e naturalizar. Colaborando, como sempre, nesta iniciativa, o Concello de Cambados. A súa alcaldesa entende que o Simposio Internacional é unha ferramenta moi valiosa para visibilizar e naturalizar o colectivo, tendo en conta, ademais, o repunte das agresións físicas e verbais contra as persoas LGTBI. Este ano, máis que nunca, debemos de estar apoiando ao colectivo e decir que evidentemente que como administración máis próxima a toda a cidadanía e a veciñanza, que o Concello de Cambados está apoiando, quere dar visibilidade, quere dar naturalidade a algo que xa de por sí debía de telo xa desde sempre. Tras a edición virtual do ano pasado, o Simposio Internacional LGTBI Galicia volve a Expo Salnés. Vai no facer iso sí, cunha capacidade máxima de 70 persoas que deberán inscribirse previamente a través de correo electrónico ou vía telefónica.